A Deputación da Coruña ten renovado o seu compromiso coa Fundación Museo de Artes do Gravado, a Estampa Digital de Ribeira ao asumir parte dos custos do seu programa de actividades. Para iso, o presidente provincial Diego Calvo asinou un convenio co presidente da Fundación e alcalde da localidade Manuel Ruiz Rivas por valor de 20.000 euros. Con esta chega financiarás o 47,26% do orzamento total necesario para levar a cabo todas as actividades deste centro, como por exemplo todos os gastos derivados das exposicións como a montaxe, os comisarios, as rotulacións ou os tríticos das mesmas. Ademais, con esta chega, a Fundación Museo de Artes tamén pode desenvolver unha das súas actividades máis destacadas, a organización do Premio Atlante de Gravado, que suma xa a súa sexta edición e que está dotado con 13.900 euros. Neste sentido, Calvo resaltou a importancia de apoiar a un centro como este por ser, según el, referencia non só na comarca do Barbanza, senón en toda a provincia.